Os Reis viaxaron a Tui. Aquí entregaron o premio á mellor escola do ano de toda España, a Escola Mestre Clara Torres, un centro rural agrupado modélico que está nesta localidade de Pontevedresa. Os Reis falaron cos nenos e cos responsables deste centro que fomenta a educación emocional. Don Filipe e dona Leticia observaron de preto como estes cativos de Tui experimentan coa contorna e aprenden mesturando práctica e teoría. Saudos, boas tardes. De seguido estaremos aí en Tui, onde o rei acaba de dicir que este premio dá a coñecer en España o ben que se fan as cousas en Galicia. Hoxe, a noticia económica do día está na suba do IPC. Os prezos disparanse en outubro ata o 5,5%, un punto e medio máis que o mes anterior. Non se vían estes niveis de inflación en España dende o ano 1992, hai 29 anos. Detrás, xa o saben, está a suba da luz, dos carburantes tamén e do gas, pero a enerxía non é o único que está facendo tremer os petos. Os alimentos da cesta da compra tamén están disparados. E para protestar contra os prezos da luz hai prevista esta tarde unha manifestación en Madrid. Preocupa a alza do recibo e tamén o peche do gasoduto con Alxeria que obriga a España a recorrer o transporte marítimo para trasladar o gas. Digo os expertos que iso vai encarecer aínda máis o seu prezo o que repercutirá nas familias e nas empresas. A crise energética que non só afecta a electricidade, sino tamén ao gas e aos derivados de petróleo, impacta de forma xeneralizada en todo o sistema productivo, en algúns sectores de forma moi importante. Non? E se aí lo engadimos a crise de suministros, esas dificultades para atender as demandas de determinados sectores, bueno, pues, ese conxunto pode ralentizar o crecemento da economía. A escaseza de enerxía leva a central térmica de Endesa a prepararse para volver a producir electricidade nas Pontes. Os traballadores din que estará lista para facelo a partir do 15 de novembro. Esta mañá chegaban ao porto de Ferrol as primeiras 20.000 toneladas de carbón necesarias para activar a producción. A central das Pontes leva parada dende o mes de xuño. Que dar servicio ao mercado eléctrico e ao requerimento do regulador do sistema en caso de que fose necesario. Nos entendemos que se debe restituir a plantilla que había no mes de xuño antes de que deixaran salir os compañeiros, non? E boas noticias para os traballadores de Alcoa. O Tribunal Supremo sentencia o seu favor e confirma a nulidade do ERE que a factoría pretendía executar na planta de aluminio da Mariña. Impide así que a multinacional poida pagar as cubas de electrólise e executar un despedimento colectivo que suporía a perda de máis de 500 postos de traballo directos. Estamos en directo hoxe tamén en Arteixo, pendentes dese accidente que lle custou a vida a un mozo, Demetrio. Trátase dun mozo de 22 anos de idade. O accidente produciuse contra unha media da madrugada neste punto onde nos atopamos da C552 que une Carballo a Coruña. Por causas que se descoñecen, o vehículo saíuse neste punto da estrada e colidiu directamente contra esta farola, contra esta marquesiña. O conductor, ese mozo de 22 anos, morreu no acto, e o acompañante, tamén de 22 anos, resultou ferido e foi trasladado ao hospital. E o cura de San Cibrao das Viñas deixou o micro aberto despois dun oficio e coa megafonía exterior conectada. E iso frustrou un asalto que estaba tendo lugar na igrexa. Os ladróns falaban e escoitábase todo polos altavoces. Foron os veciños os que o escoitar armáronse de valor, sorprendéronos e retiveron os ladróns ata que chegou a Garda Civil. Un atraco con visos de comedia. Gracias que, por o que digo, o cura deixar o micro sin apagar, e foi o que sentiron eles. Claro, sentimos o ruido da amplificación, sabe que pasai? Para non, non sabíamos que era amplificación, pasamos que era outra cousa. Hasta que viñamos por aí que estaban aí dentro. E haberá cambios no bacharelato a partir do vindeiro curso. O borrador da nova lei de educación que prepara o goberno permite obter o título e facer a proba de acceso á universidade cunha materia suspensa. Outra das novidades que recolle o texto é a posibilidade de cursar o bacharelato en 3 anos en lugar de 2, como se viña facendo ata agora. As modalidades amplíanse a 5 e créanse novas materias. E xa se foron toldando os ceos e os termómetros non soben coa mesma alegría que estes días pasados e o preludio da chegada a media tarde do tren de borrascas que barrerá Galicia con moita auga. Ármense de paraugas. Vanse activar dende as 6 avisos amarelos en todas as provincias. Algún se activou ás 12 da mañán por acumulación de auga e tamén por ventos fortes. Home, é por min que fixera bo tempo. A chuvia é necesaria, pero eu prefiro bo tempo. Vamos a ter que estar resguardados na casa, por eso aproveitamos a camiñar agora. Pois hai que abrigarse, non máis.
Y gracias que tuvimos buen tiempo de momento. De momento tuvimos un tiempo de verano muy bueno. Pues seguimos, los precios de energía ya provocan que o coste de vida esté subiendo en España a niveles que no se veían desde hay casi 30 años. A inflación está disparada, o IPC subió en octubre hasta o 5,5%, o que supone un punto y medio por arriba de la tasa de septiembre. Son los datos avanzados por el Instituto Nacional de Estadística. En cadena, así, 10 subas seguidas en la tasa anual. Esta cifra ten un reflexo moito máis doado de ver para todos o das uvas na cesta da compra. Queremos que vexan con nos que cousas subiron máis. Os alimentos frescos, como o tomate, que supera os 2 euros o quilo, e tamén froitas como peras ou mazás, que soben o 15% e hai que pagar o quilo a máis de 2,5 euros. Tamén o aceite está disparado. O de oliva supera xa os 4 euros o litro.